A festa da froita mola mogollón. O día 28 é o millón. A mazá é deliciosa. A laranxa redondiña. A sandía grande e gorda. A banana moi nutritiva. Os amorosos son... A castaña é enerxía. Castañas cortadas, cocidas, asadas, que ricas que están. A castaña aporta nas calorías, ten poucas grasas e proteínas. Para cantar e bailar o verdadeiro rap, temos os alumnos e alumnas de cuarto que van a cantar o rap das castañas. Un aplauso. Ei, sentaros. Sentaros. Dice l'amore, io non so che,